Os partidos islamistas no Magreb están se convertindo en actores decisivos nos cambios políticos e nas transicións que se están levando a cabo nestes países do norte de África, especificamente de cara á celebración de procesos electorais, basicamente legislativos. Anteriormente ilegalizados e perseguidos por las autocracias no poder, especialmente en Tunisia, baixo a presidencia do dictador Ben Ali, en Egipto, baixo o régimen de Hosni Mubarak, así como tamén noutros países como en Marrocos por parte das élites da monarquía alauita, en Alxeria principalmente pola preponderancia do nacionalista partido da Fronte Nacional de Liberación. Os partidos islamistas no contexto do 2011 están obtendo unha serie de victorias electorais e unha gran aceptación popular que poden colocarlos como actores claves nos procesos de transición política cara á democracia nestes países. Temos o caso da Irmandade Musulmana en Egipto, que está se constituindo como principal movimento da oposición, aínda que tamén en concordancia con outros actores políticos que levaron a cabo a manifestacións e a gran rebelión nacional que levou a caída de Mubarak en febreiro pasado. A pesar das tensións actualmente existentes en Egipto e da renovación das protestas e dos enfrontamentos contra efectivos da xunta militar transitoria no poder dende febreiro pasado, a celebración das próximas eleccións legislativas en Egipto poden determinar o ascenso e o peso da Irmandade Musulmana como un actor decisivo nos cambios políticos constitucionais neste país. Igualmente en Tunisia, a preponderancia do Partido do Renacemento, en árabe El Anda, vencedor das eleccións constituintes de outubro pasado con máis dun 40% dos votos, o eleva como principal actor político neste país, cuxa transición cara á democracia parece ser moito máis estable do que se podía pensar. Noutros casos está Marrocos, coa celebración de eleccións legislativas para o próximo 25 de novembro, que con toda a probabilidade o Partido da Xusticia do Desenvolvemento, o PSHD, pode constituirse como principal partido no Parlamento marroquí, a tenor das reformas constitucionais que tenta levar a cabo o monarca Mohamed VI para tentar asentar unha aínda incerta monarquía constitucional e parlamentaria en Marrocos, a posibilidade de nomear un primeiro ministro islamita alteraría completamente o mapa político en Marrocos, principalmente pola preponderancia de outros partidos no Parlamento como o promonárquico Istiklal ou o Partido Socialista. Deste modo, podería existir unha conxunción de intereses entre as élites monárquicas en Marrocos e un partido islamista en ascenso como o Partido de Xusticia e Desenvolvemento, que pode de alguma forma tamén encauzar cara aos intereses das élites gobernantes en Marrocos este proceso de reforma constitucional e unha posible reislamización tutelada polo monarca marroquí. No contexto alxerino tamén cabe destacar que ante a celebración das eleccións legislativas en maio de 2012 a alianza presidencial que se creou a partir de 2004, que é preponderante actualmente no Parlamento, na Asamblea Nacional Alxerina, composta por elementos do Fronte Nacional de Liberación, o Partido Nacionalista no poder dende a independencia deste país, o Partido da Paz e da Seguridade, un movimento islamista moi vinculado á Irmandade Musulmana Egipcia, poder resquebrajarse de cara a este proceso electoral e poder, de unha forma, tamén evidenciar un ascenso do islamismo político neste país que anteriormente viviu na década de 1990 unha prolongada guerra civil tras a victoria electoral da Fronte Islámica de Salvación nas eleccións legislativas de xaneiro de 1992, que foron non recoñecidas e ilegalizadas pola xunta militar no poder. É de tomar en conta que tamén o islamismo político no Magreb mudou considerablemente o seu discurso ideolóxico e político, deixando atrás unha mensaxe de radicalismo e de creación dun Estado Islámico nesta rexión do norte de África, cara a un discurso moito máis pragmático coa finalidade de atraer tamén as clases medias e outras clases altas dentro da sociedade dos respectivos países. Obviamente, estes partidos islamistas, apostando polo pragmatismo en un discurso moito máis centrista de moderación, tenta conter calquera manifestación de grupos radicais islamistas xa presentes no Magreb, como pode ser algún deles afiliados a rede terrorista Al-Qaeda, no que se denomina na sección regional como Al-Qaeda no Magreb.
Outro factor a tomar en conta é a evidente persistencia dunha rede social de asistencias destes partidos islamistas, incluso nos anos en que foron ilegalizados e perseguidos polas élites no poder nos países do Magreb, e que todo eso contribuía a fortalecer a popularidade destes partidos como principales actores de transición e de conclusión cara a procesos democráticos e de participación popular. Dentro do actual contexto dos cambios políticos no Magreb, que comúnmente se denomina Primavera Árabe, estes partidos islamistas tamén teñen como referencia ao Partido da Xustiza e Desenvolvemento, o AKP, que está no poder en Turquía desde o ano 2012, que está levando a cabo unha interesante conxunción de reformas constitucionais e democráticas, tratando de conciliar a tradición secular do Estado turco coa preponderancia dun islamismo moito máis moderado, incluso denominado por algunos sectores como laico, moi presente na sociedade turca. Esta conxunción entre o laicismo e o islamismo que o AKP turco ha logrado cohesionar tamén sirve como unha referencia moi importante dentro dos partidos islamistas que están chegando pouco a pouco a través de eleccións legislativas e democráticas no poder nos países do Magreb.